pechou. Non, deixa aberto que pechou despois. Con retraso. Sí, bueno, pero son medidas. Eu podo capar ali antes de nada. ¿Por qué? ¿Por qué? Echar o sonido. Se queres. No, pero no hay un foco después. En pinchar ahí, no hay mucho ahí. ¿Eh? Arrancamos. Bueno, boas tardes a todos, a todas as que estades hoxe aquí en directo presenciando a presentación do programa deportivo do Odro Saudable e tamén as que nos poden estar vendo a través da canle municipal de YouTube. Estamos presentando o programa deportivo do Odro Saudable, que é un programa que temos moitas esperanzas postas nel, porque incide dunha forma directa nun factor que é fundamental para a vida das persoas, que é a saúde. Isto comenzou fai tempo, a finales do ano 2019, o técnico deportivo Fernando González e máis eu participamos nunhas xornadas que se chamaban Xestión Deportiva no pequeno e mediano municipio, e alá acudimos ao Consello de Ourense, a esas xornadas, e nesas xornadas houve unha ponencia dun consello pequeno tamén, un poquinho máis grande que Odro, pero pequeno, donde a proposta deportiva que eles tiñan iba orientada tamén cara á saúde. Ali presentaron o seu programa. Entón, vindo de volta, e dali a uns días, démolle voltas, e decidimos que nós tamén deberíamos de apostar pola xestión deportiva orientada á saúde. Como dixo, foi desde o ano 2019, puxémonos a traballar no programa e despois veio a pandemia e, como a todo, paralizou paralizounos o programa que presentamos hoxe, 2 anos despois, pero que vemos fundamental e tremendamente importante presentar xa, porque creemos que é bo. É un proxecto diseñado con profesionalidade, con cariño, con dedicación, e creemos firmemente nel, porque creemos que vai ser positivo para a xente que participe no propio programa. Facémolo coa humildade de ser un consello pequeno, de ser un consello rural, pero tamén ca ambición de que podemos facer unha xestión dos recursos públicos de forma eficaz, en este caso, os recursos públicos orientados ao deporte. Desde a posición de responsable da área de deportes do Consello de Odro, tamén quero agradecer, neste caso, ao persoal técnico deportivo, neste caso a Fernando González Ares, que foi a persoa que diseñou e que fixo un traballo inmenso, importante, e xa veredes como tamén eficaz e que vai dar moi bons resultados ás persoas que participen neste programa do Odro Saudable. Digo isto porque tamén é importante destacar a labor que teñen os traballadores públicos para que todo funcione. Sin os traballadores públicos nada funcionaría. E así que, nada, darvos as gracias por estar aquí. Isto só é a presentación e agora deixo-vos ca persoa que diseñou o programa, con Fernando González, que vos vai debullar un pouco máis polo miúdo en que consiste este programa. Gracias. Bueno, boas tardes, son Nando, o técnico deportivo do Concello de Odro. Como comentou o Concelleiro de Educación, Deportes e Emprego, estamos hoxe aquí para presentar o programa de Odro Saudable. Cal foi ou cales os motivos que nos levaron a poñer en marcha este programa? Bueno, como ben comentou el, vemos que o sector da actividade física e do deporte vai camiñando desde o rendemento e a competición en dirección á saúde. Atendendo a isto, poñémonos a
procedemos a recabar información, a poñernos en situación en canto a esta tendencia, valoramos datos a nivel local, analizamos as políticas que está levando a cabo en canto a deporte a Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia, observamos datos, observamos cales son as recomendacións de organizacións como a OMS, a Organización Mundial para a Saúde, vemos tamén as conclusións que mostra o estudio Pasos da Fundación Gasol, e, bueno, metemos todo isto nunha batidora e percibimos que nós temos que seguir esa línea tamén, poñémonos a traballar desde as nosas posibilidades e deseñamos este programa encaminhado a poñer en valor os beneficios da actividade física e tamén a contribuir na mellora da saúde e no benestar da nada, vamos a expoñer agora un pouquiño esa toda a información que fomos vendo e que nos acabou de convencer de que queríamos seguir este camiño. Somos un concello pequeno, municipio rural, apenas 2.700 habitantes, fixándonos na distribución da poboación por sectores, vemos que a máis grande é entre 18 e 64 anos. Se a tendencia continúa neste sentido, o queixiño verde de máis de 65 anos cada vez vai ser máis grande, a maioridade, a saúde vai ser resentindo máis, creemos que é adecuado actuar en ese sentido e contribuir a que a poboación mellore na saúde. No Departamento de Deportes manexamos datos, é verdade que no 2021 e no 2020 non foron anos moi positivos en canto a participación debido á situación de pandemia que vimos arrastrando hasta a actualidade. Temos solicitudes para o ximnasio municipal, participación nas escolas deportivas, no programa deportivo de verán e nas distintas actividades que vamos realizando, ás veces tamén en coordinación con outros departamentos, como o de Cultura e Servicios Sociais. Somos conscientes de que non todas as persoas do Concello participan en actividades organizadas ou promovidas desde o Concello, pero sí que consideramos que é unha mostra bastante significativa. En canto á Xunta de Galicia, vemos o Plan Galicia Saudable, parámonos no DAFIS, que son os datos sobre a valoración da condición física saudable, ferramenta elaborada ao amparo do Plan Galicia Saudable, promovido pola Xunta de Galicia e coordinado pola Secretaría Xeral para o Deporte, que funciona para facilitarlles aos profesionais da educación física e do deporte a valoración da condición física do alumnado, dos deportistas e da poboación en xeral. A partir de protocolos e test validados científicamente para a valoración da condición física saudable, que logo son comparados con tablas de referencia. O CPI Eusebio Lorenzo Baleirón é un dos centros galegos que participa en ese programa. Non son todos os centros os que participan, a verdad. Hai que destacar que o centro de Dodro sí que participa. Entonces, puidamos acceder a eses datos. Estes en concreto son do curso 2017-2018. Estivemos tamén en contacto co centro, cos profesores de educación física que tamén nos mostraron a súa colaboración. E vendo os datos, destacamos ou observamos que, as dúas columnas da dereita comezaban a aparecer datos que semellan importantes ou a ter en conta. Temos aquí datos desde os 6 anos hasta os 12, logo vamos a pasar. Vemos como nos 6 anos indica que un 29% ten sobrepeso ou mostra sobrepeso, e a medida que avanzamos, 8, 9 e 10, hai cerca dun 30% con obesidade. Entón, consideramos que son datos moi a ter en conta e que temos que intentar botar unha mano en ese sentido. Logo vemos
a Organización Mundial para a Saúde, que elabora unhas recomendacións mundiais sobre a actividade física para a saúde, vale, co obxectivo un pouco de proporcionar orientación sobre a relación dosis-resposta entre a actividade física, a intensidade, o volumen, o tipo de actividade e a relación, non, e a prevención de enfermidades non transmisibles. A OMS dá unhas recomendacións xerais, como digo, distribuídas por franxas de idade. Vémolas así por encima, para a rapazada de 5 a 17 anos fai unha recomendación de 60 minutos diarios de actividade física aeróbica, de moderada a vigorosa, e tamén fala de que convén incorporar ao menos 3 veces á semana actividades que reforcen o sistema óseo e muscular. A partir de aí, entre 18 e 64 anos, recomenda como mínimo 150 minutos semanales de actividade física aeróbica moderada ou 75 minutos de actividade física vigorosa. Igual para o grupo de maiores de 65 anos, unha vez que aquí recomenda os 150 minutos semanais de actividade física aeróbica ou 75 non vigorosa, sino máis leve, non? Evidentemente, indica tamén que a maior intensidade, a maior volumen, máis beneficios en canto á saúde. Logo, vemos a Fundación Gasol, que puxo en marcha o estudio PASOS, co que evaluou o nivel de actividade física, sedentarismo, obesidade, estilos de vida da poboación española entre 8 e 16 anos. Esta iniciativa surxe da necesidade de dispoñer unha evidencia científica actualizada sobre a realidade do estado de saúde dos menores para, a partir de aquí, poder plantexar e impulsar políticas e intervencións eficaces. Como vemos aí, foi un estudio que se levou a cabo casi con 4.000 menores de 247 centros educativos das 17 comunidades autónomas e evaluados por 13 grupos distintos de investigación. As conclusións ás que chegou este estudio en canto ao sobrepeso e á obesidade pon de manifesto que España está sufrindo unha pandemia en canto á obesidade infantil, coas consecuencias que isto ten para o desarrollo dos nenos e nenas. Fala de que un 14,2% manifesta obesidade atendendo ao índice de masa corporal e un 24,6% sufre obesidade abdominal atendendo ao índice de cintura cadeira. En canto á práctica de actividade física, indica que un 63,3% dos nenos e nenas e adolescentes non alcanza os 60 minutos recomendados pola OMS. É preocupante, xa que, desde a nosa posición consideramos que polo propio xogo do neno e polas actividades extraescolares e demais debería cubrir sobradamente este tempo de actividade física durante o día. Pasamos a algo moi directamente relacionado co que acabamos de ver, cas horas dedicadas á pantalla. Sí que temos que destacar que cada vez máis o uso de pantallas está presente nas nosas vidas, no ámbito laboral, na educación, nas casas, incluso en xestións que temos que facer día a día, pero se atendemos aos consellos da OMS, din que non se deben superar as 2 horas diarias dedicadas á pantalla. O estudio PASOS pon de manifesto que máis dun 50%, entre un 50 e un 55% de nenas, nenos e adolescentes adica máis de 2 horas diarias á pantalla durante a semana. Algo que se acentúa no fin de semana cando o porcentaxe casi chega a un 80%. Algo que tamén parece ser que hai máis predisposición por parte do xénero masculino e a maior idade tamén máis uso de pantallas. En canto aos hábitos de alimentación, o estudio PASOS pon de relieve que
só o 40% dos menores ten un alto seguimento da dieta mediterránea. É que, curiosamente, os países do arco mediterráneo son os que lideran o ranking europeo en canto a obesidade infantil. No caso do noso país, España, ocupa a cuarta posición no ranking de obesidade infantil en Europa. Podemos ver aquí unha imaxe representativa, unhas recomendacións xenéricas a través desta diana. Os arcos van nos dando a clave para dar no centro da diana, nunha vida saudable. Control do estrés, descansar ben, canto menos alcohol mellor, realizar actividade física de xeito diario, coidar a alimentación, evitar o tabaco para ter unha vida saudable. A partir de toda esta información que fomos tendo, consideramos oportuno actuar, deseñar este programa para poder contribuir a que mellore a saúde da poboación. Para iso, traemos o noso antídoto do Departamento de Deportes do Concello de Dodro. Para contribuir a que a poboación adquira hábitos de vida saudable, propónse este programa deportivo para a saúde, que pode chegar ao maior número de persoas do Concello de Dodro, que poñan valor os beneficios da actividade física e que contribuya, eso que comentamos, mellorar a saúde e o benestar da poboación. Para iso, vimos a presentar o programa. Este programa para o que establecemos 4 fases, unha primeira fase de publicidade e captación, unha segunda de valoración, unha terceira de prescripción de hábitos de vida saudables e unha cuarta de control e seguimento. Vamos coa primeira, publicidade e captación, dividímola en 3 puntos. Un primeiro punto de publicidade a través de cartelería física, de cartelería digital que se moverá a través das redes sociais, evento en página de Facebook, e notas informativas a través dos rotativos máis relevantes a nivel comarcal e a través desta posta en escena, desta presentación que estamos facendo hoxe. Unhas charlas informativas e de concienciación para dar a coñecer, por un lado, os hábitos de vida, sobrepeso, obesidade, práctica de actividade física, horas dedicadas á pantalla, a correlación entre estes factores e as enfermedades non transmisibles, e tamén as recomendacións dos organismos como estuvemos vendo anteriormente, os hábitos de vida saudables e a actividade física. E, por último, a coordinación co Centro de Saúde, establecer comunicación co Centro de Saúde para que os especialistas en medicina, en este caso, poidan derivar a este servicio ás persoas que eles atopen pertinente. Como vamos a levar a cabo esta comunicación? A través dun volante deportivo que temos preparado e que xa eles coñecen. Nunha segunda fase, que é a de valoración, unha primeira parte, realizaremos unha anamnesis, unha batería de preguntas para determinar os hábitos de vida do paciente, e un PAR-Q test, que é un test de referencia. Nun segundo momento, faremos unha batería de probas, de test validados científicamente, en base á Plataforma Galega para a Valoración da Condición Física Saudable da Xunta de Galicia. Estes test vamos a realizalos con material que xa puidemos adquirir e en función da idade tamén. É unha terceira fase que é a de prescripción de actividade física. Unha vez que xa chegou a persoa xunto de nós, que xa fomos capaces a captala, unha vez que recabamos toda a información en canto aos seus hábitos de vida e as súas condicións físicas, a partir de aí vamos a proporcionarlle un plan no que se incluirán uns obxectivos a acadar, unha prescripción de actividade física e uns hábitos de vida. E, por último, a fase 4, onde realizaremos un control e seguimento necesario para comprobar que se está levando a cabo o plan, valorar a evolución, escoitar e valorar
as inquietudes da persoa que o está levando a cabo e poder modificar o que sexa necesario. Esta última fase realizarase de forma periódica para poder controlar o máximo posible a evolución da persoa en cuestión. E nada máis, gracias pola atención, a practicar a actividade física e, bueno, abrimos o turno de preguntas se hai algunha. Gracias. Se alguén ten algunha dúbida sobre o programa, como... Quería facer un pequeno comentario. Dicen que os negros non poden estar unhas 2 horas sentados diante dunha pantalla. Como é posible que tean publicitando tanto desde a Xunta, eu fui maestra e estou moito en contra deso, de que teñan o ordenador, todo o ordenador todavía? Hai negros que xa non teñen libros. Todo o día ali por ordenador, todo ali. É que é moito. Na casa verde, pois móvil. O que comentamos, non? Que se está introducindo en todos os ámbitos, na educación, no laboral, é complicado evitalo, non? É verdad que estamos no traballo e temos a pantalla, o que menos nos apetece ao chegar a casa é coller outra pantalla, non? O ideal é, pois, intentar combinar, que é imposible que os nenos, as nenas, teñan unha pantalla adiante. Sí, a verdade é que é complicado, pero, bueno, sí que sería interesante pois, que alternen un pouco de pantalla e outro pouco de actividade, non? Ese é o camiño a seguir. Evidentemente, no mundo que estamos non se pode escapar das pantallas, pero de aí a que lle metan só o ordenador ao neno e que se prescinda totalmente dos libros, eu sempre estou en contra deso. Non se pode prescindir deso porque hoxe en día sin ordenador e sin internet, pois prácticamente non se vive, como claro, que cando eu nací a luz. Se te fixas vas ao banco e xa che meten na pantalla. Pero a tener da Xunta, incluso se presiona moito nos escolas, a determinados cursos que teñen que ter o ordenador todo o día, non sei. Sí, hai que alternar, ese é o camiño. É o camiño. Quería comentar, na fase que falou Fernando da publicidade, da difusión do propio programa, nos animamos a todas aquelas persoas que vexan interesante, que poden compartir o vídeo desta presentación, o vídeo que está colgado ou que estará colgado no YouTube, ou se calquera colectivo, unha AMPA, unha asociación veciñal, ou calquera colectivo que lle parece interesante mostrar isto ao persoal que tal, estamos a disposición de ir ali e de explicarlo pois aos pais ou ás mulleres, non se hai algunha asociación de mulleres, ou veciñal, ou de xubilados, calquera colectivo que teñen interés en coñecelo de primeira man, estamos dispostos a dar charlas informativas. Que, por outro lado, calquera información que necesite a xente saber sobre o programa, ten o Servicio de Deportes, un teléfono, ou presencialmente, para tamén achegarse ali e informarse en persoa. Alguna pregunta máis? Sin medo. Bueno, pois nada máis, estamos por pechado esta presentación e... con isto. E a practicar a actividade física. Gracias. Soltei a chapa, isto non é...